Ola, que tal, como están? Abrimos o faladoiro do xoves ca entrevista que nos toca hoxe. Está con nos Xavier Vence, o voceiro nacional do BNG. Señor Vence, moitísimas gracias por aceptar unha vez máis o noso convite. Moitas gracias a vos e eh? moi boa tarde. Se lle parece, empezamos por un dos temas do día. Noticia triste da, da xornada o falecemento de Anxo Guerreiro, un dos referentes da Esquerda en Galicia, e un dos referentes do comunismo tamén en Galicia. Tamén o Venegas destacaba a súa aportación política, non? Efectivamente, nos consideramos que foi unha Unha figura de todo un período longo na vida política galega e foi unha persona máis moi honesta, cunha implicación na democratización do país e no afortalamento das institucións do autogoberno, desde, onde, eh, desde a súa militancia política eh, creemos que é unha, unha grande perda para, para o país sin dúbida, e, eh, ainda que son doutra xeración Eh, adel pues eh, tuve en ocasión de disfrutar digamos de su compañía en algunas ocasiones y además personalmente siempre fue una persona muy afable muy amable eh, que digamos eh, transpiraba eh, solidaridad de bonomía, ¿no? entonces bueno la verdad es que eh, creo que es una perda en todos los sentidos en lo humano y en lo político también de oratoria brillante no Me apasionado muy brillante, por lo que hacía eh, Bueno, pues día triste para política galega, día feliz pro exministro socialista José Blanco, O supremo vende arquivar a causa aberta contra el por tráfico de de influencias. A vosted, de ¿qué lle parece a noticia? ¿Cree que veremos a Pepe Blanco facendo política en Galicia? A bueno, eso obviamente habrá que preguntar yo a él. Eu creo que eh, para él, supoño que é unha grande noticia que verse eh, liberado dese de proceso que tiña aberto e espero que a resolución do Supremo neste caso pois seña unha resolución xusta en todo caso se, se na medida en que sexa así eu dollos parabéns a a Pepe Blanco e, bueno, pois sempre unha satisfacción poder chegar á conclusión de que temos eh, corrupción no país, pero polo menos algo menos, un caso menos eh, a descontar, no? Falemos de outras cuestións. Dentro dunha semana celebrase o Día da Patria. O Venegas xa presentou os actos para ese día, a emblemática manifestación que parte da Alameda e remata na Quintana. Falouse moito da posibilidad de ese, pois, pues, habería acto conxunto con a Nova, con Compromiso por Galicia. Iso está completamente descartado xa? Sí, neste momento sí, porque bueno, eh eh un proceso de de conversas eh, que se abriron despois da nosa Asamblea Nacional e eh, coas diferentes forzas nacionalistas e é un proceso que siga aberto, que sigue en marcha, pero tampouco non é un proceso que madurara eh o suficiente como para poder decir que vamos eh, todos en amor e compañía a un acto conxunto a celebrar o Día da Patria. En todo caso, eh, creo que é positivo que tanto uns como outros vamos contribuir a que a Santiago se acheguen moitos nacionalistas, moitos patriotas ese día, e vamos a convertir a Santiago nunha gran festa do noso país. Desde logo, o BNG espera que a, a nosa manifestación e concentración do Día da Patria deste ano sexa unha grande movilización para recoller eh, o que é o o o sentimento que eu creo que hai cada vez máis no país da necesidade de, de derguer unha voz como país para defendernos, para defendernos frente a todas as agresións tanto no económico como no institucional, non? Entón ese sentido, bueno, non vai haber en eh, esta ocasión pois eh unha manifestación unitaria Pero eh, en todo caso o proceso de diálogo entre as forzas nacionalistas nos queremos que continue uh -huh. e esperemos que noutra ocasión eso poida dar lugar a que celebremos moitas máis cousas conxuntamente. A vostede teria lle gustado en todo caso un acto unitario? Que das as circunstancias? Eh... Si se deran as circunstancias, sí. o que pasa é que efectivamente non se dan esas circunstancias, non houbo aínda o proceso de achegamento, de confluencia, de, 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 digamos, de experimentar unha unidade de acción en moitos máis ámbitos para que tamén eh, pudera darse no, na celebración do Día da, da Patria. Non? E, e nese sentido, pois, eh, claro, é algo que, polo que temos que pular aínda e polo que traballar de cara ao futuro. Non? E por que non foi posible? Quen ten maior responsabilidade? Non, non creo que sexa a responsabilidade especial de ninguén, non, non quero eu botárlle culpas a ninguén, o que ocorre é que, bueno, houve un un proceso no no nacionalismo nos últimos anos, e en particular no último ano, que necesita madurar. e, e o BNG está, digamos, facendo todo o posible para que eh o nacionalismo e o, e o polo nacionalista pois se refor se fortaleza e, en particular, que se clarifique tamén o que é a aposta eh, clara por un nacionalismo soberanista desde a esquerda. Non? E, en ese sentido, eh, bueno, pois, eh, todo require o seu tempo, non? todo require o seu tempo, e esperemos que, insisto, esperemos que de cara ao futuro poidamos entre todos construir un escenario que facilite esa celebración conxunta de algo tan importante, tan emblemático como é o día da patria de todos os galegos. Non? E moitos días que non fala con beiras? Pois, eh, onte estuve nun plató de televisión, nun debate de televisión con él, o sea que eh, non hai moito, moitas horas que coincidimos. Non? Chegaba vostede a Portavocía Nacional do Benegai 4 meses, eh, que tal o balance deste tempo a fronte da, da organización? Bueno, pois é un balance eu, creo que satisfactorio, desde o meu punto de vista satisfactorio, vexo que houbo eh, unha recuperación do tono da organización a nivel interno, aí vivimos un período de unha grande cohesión e, e solidaridade interna na organización que nos está permitindo traballar moito políticamente cara fora, estamos facendo un grande esforzo por estar á altura das circunstancias dos problemas do país, estamos tratando de, de facer frente ás agresións, ás políticas agresivas coas maiorías sociais e coa co co nosa economía productiva que están levando a cabo tanto as directrices de, de Bruselas como, como o Goberno Central e a Xunta, estamos tratando de responder nas institucións, no Congreso dos Diputados, no Parlamento Europeo, no Parlamento Galego, estamos tamén na rúa pois, con todos os colectivos que están sendo agredidos por esas políticas. Non? Estamos, eh, polo tanto, facendo unha moi, moi intensa actividade política, eu creo que, mm, moi, de, sin dúbida, moi diversificada porque son moitos os frentes abertos, hai moitos colectivos eh, que, cos que estamos traballando directamente na defensa dos seus intereses, como é o caso dos afectados polas preferentes e as subordinadas, na batalla da construcción naval, no tema da, da, da flota cefalopodeira, en, eh, defendendo digamos, as conquistas no ámbito da, da sanidade pública e do ensino público, con moitas movilizacións, porque é o que nos toca, estando na, na, oposición, eh, organizando a xente para responder, un traballo moi intenso, pero ao mesmo tempo gratificante. Quer dizer, que é gratificante porque vemos que efectivamente, eh, aínda que digamos, a, a, a maioría gobernante elexida en eleccións non moi non moi lonxanas, non tanto a nivel central como Como a nivel de Galicia, pois eh caeron e udaronlle maioría absoluta ao Partido Popular, vemos que a poboación, unha grande masa, unha grande maioría da da poboación do país está vendo a necesidade de reaccionar para para frear as a, digamos o, o destrozo das conquistas, e o destrozo das condicións de vida, en definitivo o destrozo do futuro, non? Entón, bueno, estamos tratando de organizar esa diría, non diría resistencia, pero si sí esa resposta esa resposta a esas políticas eh, agresivas. Non? Entón, eso xénera, eh, sin dúbida, un sentimento tamén de satisfacción porque vemos que, que a xente está reaccionando e iso é positivo e está entendendo, ademais, que a aposta que fai o BNG en moitas cuestións cruciales son apostas realistas, creíbles e que, sin dúbida, poden ofrecer unha alternativa ao panorama actual. Non? Respostas, receitas, eh, por exemplo, que lembrarán o 25 de xullo Soberanía como fórmula para sair da, da crise Non imos por aí, non? A realidade nos leva por outro lado, non? No, a realidade o que nos leva é que vemos a necesidade de que o país poida ter máis capacidade de decidir cousas tan importantes como é o que facer co sector naval, que non sexa Bruselas eh, ou o goberno central ou a deixadez do goberno central o que faga que teñamos o sector eh, de, nunha situación de crise que se prolonga xa durante varios anos e que inda por riba neste momento se impón unha, unha multa. Queremos que o, que o país poida eh, decidir eh, e ter instrumentos para apoyar o noso sector naval, igual que o apoyan os holandeses, igual que o apoian os alemáns, e igual que o apoian fora da Unión Europea os chinos ou os coreanos ou os de Taiwán. Non? Entón, nós eh, nos creemos que chegou un momento en que a xente ten que darse conta de que cada país ten que ter instrumentos para poder defender os seus sectores productivos. E temos que defender ese, igual que temos que poder negociar os intereses da nosa flota cefalopodeira, que en Madrid non o entenden. Non? Entón, iso eh, require ter máis capacidade de, de decisión, e é o que nos chamamos soberanía, igual que para proteger, digamos, a, a noso sector eh, lácteo, o noso sector agrario, dunha PAC, que vemos que, dunha política agraria común, que vemos que vai a destrozar ainda máis o noso sector primario, pois temos que ter instrumentos, primeiro, de negociación eh, fora, pero en todo caso de poder tomar decisións que podamos decir no, no, hasta aquí chegamos, este país non pode prescindir daquelo que crea a riqueza, que o sostén do país, que crea emprego, porque non eh, nos, o BNG non podemos imaginarnos un país sin emprego, un país sin emprego, un país sin capacidade de producción, eso non ten futuro, non, e non podemos sin emprego, sin capacidade de crear riqueza, tampouco non podemos ter vos servicios públicos, porque hai que financiálos, e a financiación sale da producción, non? Entón, temos que ter todo iso, entón, cal é a cuestión? Que non somos conscientes de que nin Bruselas nos vai a facer eh, os nosos deberes, nin Madrid nos vai a facer os nosos deberes, sino todo o contrario. Madrid e Bruselas están, digamos, actuando en función dunes intereses que neste momento son moi negativos para nós. Entón, nós temos que protexernos frente a iso, temos que ter instrumentos para protexernos, temos que ter poder. E iso é o que nos chamamos soberanía. Por iso decimos que a soberanía é unha condición para construir o futuro do país e, polo tanto, para sair de verdade da crise, porque a crise non é que nun determinado momento a banca empece a dar beneficios ou que o déficit público sexa un pouco menor do que foi o ano anterior. E, a, sair da crise, para nós, é outra cousa. A sair da crise é que se cree emprego que as tasas de paro se vayan reducindo de verdade e que haxa capacidade de crear rentas dentro do país e, e para mellorar a, a, condición de vida da ciudadanía. Eso é o que é sair da crise. Non sabemos que para conseguir eso fai falta ter poder de decisión sobre o noso. Non? E, é o que chamamos soberanía. Por eso decimos soberanía condición para sair da crise, pero da crise entendida nese en sentido como unha creación de condicións para o desenvolvimento económico, para a creación de riqueza e de emprego para todos. Non? Falaba vostede do sector naval entre outros eh, sectores, pero falando desa decisión de Bruxelas de exigir de, a devolución de das bonificacións fiscais entre 2007 e 2011, eh, que sentou eh, tan mal, eh, que está a susitar tantas reaccións, vostede cree que tiña máis marxe de manobra eh, o goberno central ou a xunta? Que se podía facer algo? Que se podía facer algo máis? Tal como son as cousas e como é a realidade, eh? Eu creo que sí, eu creo que sí, porque, de feito, a decisión que adopta Bruselas, ao final, foi mudando afortunadamente, ¿no? foi se suavizando un pouquiño polo camiño, pero igual que se suavizou un pouco, podría terse suavizado máis, eu creo que podía terse... faltou presión, entón? Eu creo que faltou presión sobre todo preventiva faltou, é eh, dicir, escenificouse unha reacción nos últimos días, nas últimas semanas pero o que faltou foi unha presión máis forte no último ano e medio no que se leva discutindo esta, esta cuestión, aí non houbo dilixencia e presión por parte do Goberno do Estado e da Xunta de Galicia para conseguir que a, a, a línea na que se iba resolvendo o tema fora outra. Non? E tamén digo outra cousa, eh, desde o BNG creemos que non é isto, esta multa, eh, a devolución de, destes créditos fiscales por parte dos inversores a, ao goberno do Estado, a facenda pública, non é eh, o problema que machaca definitivamente o sector naval. O problema do sector naval ven de algúns anos atrás, de, do, en, en que non hai política nin europea, nin eh, española, nin galega para garantizar a viabilidade real do, do sector naval. Porque a, a viabilidade real do sector naval depende das condicións de financiamento desa actividade, que é unha actividade que desde sempre e en todo o mundo require dunhas condicións de financiamento un pouco particulares porque a construcción naval é unha actividade que require financiación a longo plazo porque construir un buque é algo que leva varios anos e, e polo tanto, necesítanse créditos a longo plazo e en boas condicións. E o problema real, o problema de fondo que ten este país é que non ten un sistema financiero que acompañe o investimento da constru e a construcción naval. Ese é o problema real, porque non hai crédito para ela, porque o sistema financiero está a outra cousa, está a especulación, non o investimento productivo. E de haber crédito, cando o hai, é con un tipos de xuro tan altos que fan non competitivo o noso sector. Claro, se o sector naval holandés ou o sector naval alemán se financia a tipos de xuro do 3 ou 4%, e o noso sector naval, ademais de, de ter un problema de acceder ao crédito, pero cando accede, accede o 10 ou o 12% de tipos de xuro, está claro que ese sector naval non é competitivo co, co, co alemán ou co, ou co holandés, porque, ademais, eses outros, desde hai tempo, levaron unhas políticas de innovación que fai que hoxe estén competindo en segmentos tecnolóxicos en as partes de elaboración dos buques de maior tecnoloxía. Aquí, como non houbo política para o sector naval, de verdade, pois e, iso non se fixo. Entón, o problema real do noso sector naval non é eh, só esta multa final eh, da Comisión Europea de devolución desos créditos do Tax O problema é moito máis fondo e por iso a solución de cara ao futuro e unha vez que se aclarou o panorama e por iso a nosa reivindicación é e sigue sendo que se queremos ter sector naval de cara ao futuro que ten que poñerse as pilas e o Goberno Central e a Xunta de Galicia para poñer en marcha un sistema financiero, un sistema financiero público e con orientación industrial que realmente financia a construcción naval igual que o resto das actividades eh, empresariales e industriales que neste momento están co, co grifo cortado. Non? Entón, ese é o problema de verdade, non, que non nos despisten, eh, desde o BNG, desde logo, non imos colaborar a que nos despisten co tema de que isto pode ser o que xustifique que o sector naval non funcione. Non, non, o sector naval pode funcionar se hai outra política eh, orientada ao sector financiero, se hai un sector financiero comprometido ca industria e se hai outras políticas de axudas ao sector naval. Podíamos seguir por aquí, pero temos que ir avanzando porque o tempo tamén vai, vai correndo. Falaba vosted da banca, que lle parecen as presas do FROP por vender en Nova Galicia Banco? Parece que hai un proceso inminente. Pois eu creo que estamos asistindo realmente a un suicidio ou eh, a un asesinato, se si o fan desde fora é un asesinato, se si se fai desde Galicia é un suicidio, porque estamos eh, a piques de perder o que queda do noso sistema financiero do que foron as caixas da Forro e que hoxe está en Nova Galicia Banco. E, e, e hai unha situación que o BNG nos alarma, está, estamos alarmados de que as institucións do país que a xunta de Galicia, que os empresaria, o empresariado deste país non levante a súa voz con clareza e con fortaleza e que movilicen a toda a sociedade impedindo o que é a consumación desa de eh, latrocinio que implica eh, que nos rouben definitivamente o que queda do noso sistema financiero. Non podemos entender que eh, Nova Galicia Banco, que ten en todo caso un período de, de, para, para o seu saneamento establecido nos acordos coa Unión Europea de eh, hasta o 2016 que teña que venderse necesariamente por qué que teñen que explicar cal é a razón por que hai que facer iso no 2013 nas peores condicións, cando aínda está en proceso de saneamento, en parte gracias a roubar o diñeiro das preferentes e subordinadas, é certo, pero e con cartos públicos, pero o certo é que eh, non entendemos por que as presas neste momento de entregarlo a unha entidade financiera española que é o que plantexo o FROG, o Banco de España e o Goberno Central. Non? Por lo tanto, eh, nos estamos alarmados e gustaría nos facerse chegar a ciudadanía deste país e, e os os poderes económicos deste país e a Xunta de Galicia a necesidade de poñerse de pé e impedir como sexa entre todos eh, que se consume a desaparición do que queda do noso sistema financiero, porque niso vai o futuro do país. A xente non sei se si é eh, plenamente consciente do que vai significar o feito de que Nova Galicia Banco sexa absorbida por unha grande entidade financiera española. Perder ese sistema, eso que nos queda do, do sistema, ou renunciar xa, polo tanto, definitivamente, a ter eh, sistema financiero propio, é renunciar a ter futuro, renunciar a ter economía productiva, porque sin eso eso, sin ter un bo sistema financiero, é imposible que teñamos economía industrial e productiva no país, porque a gran banca española non vai apostar polo sostén pequenas e medianas empresas de Galicia, polo crédito ou investimento nelas, non? A gran banca española vai apostar polo investimento especulativo que é o que está facendo agora a nivel global e por, por, por as operacións de, de mercados dese de tipo, pero non vai a estar aí. Por lo tanto, vai a vida, eh, non sei como decir, eh, como enunciar con dramatismo, que estamos nun momento crítico e que a sociedade, eh, xa digo, o empresariado e as nosas institucións deberían estar reaccionando eh, todos como unha única persoa defendendo a continuidade do que queda do noso sistema financiero. A nosa, nosa proposta concreta é que a forma de facelo, a millor forma de garantilo era coller, esa participación pública que hoxe ten o FROB en Nova Galicia Banco e consolidala como unha banca pública, de verdade, banca pública galega. Ese é a nosa opción, pero tamén decimos, si esa opción eh, outros non a ven eh, como banca pública, polo menos que teñan a valentía de defender a continuidade diso como banca privada, pero galega, ou se, ligada ao tecido empresarial do país. Se si non son capaces de, de facelo, terán que responder diante da historia e veremos os laios, veremos os laios deste país e do empresariado deste país dentro de non, moi pou, non moito tempo, dicindo a ah, e por que non defenderíamos de verdade un sistema financiero galego e por que agora non temos eh, a onde acudir a pedir crédito porque non temos realmente interlocutores. Non? Para non chegar a esa situación, eu creo que debíamos convencer a sociedade galega e as nosas institucións de que é o momento de reaccionar e facelo xa. Moi preocupado o BNG Beixo pola ese anuncio de venda de Nova Galicia a Banco, supoño que preocupado tamén pola revelacións relacionadas co, co caso Bárcenas. Que lle parece o anuncio do... Primeiro, o, o que imos coñecendo. Despois, o anuncio do PSOE de moción de censura, que veremos en que queda, e en todo caso, se hai moción de censura, que faría o BNG? Vamos a ver, o, caso Bárcenas, eh, creo que realmente xa está a vista de todos, non levámoslo dicindo xa hai un tempo, non é o caso Bárcenas, é o caso PP, é o caso da financiación ilegal e do PP ao longo de décadas, cando menos o período coberto polo, polo período Bárcenas, que son os anos 90 e os anos 2000 hasta, hasta a actualidade. Non? Vostede crea Bárcenas? Bueno, que, eu, que, eh, que eu creo que non fai digo. falta creer a bárcenas. as evidencias as evidencias son tan grandes, son tan grandes eh, desde, hai, desde hai un tempo a, a Gürtel, eh, todo o que foi saíndo xa na investigación judicial ao redor da Gürtel xa era eh, digamos a revelación dese problema. Non entón, está claro que t fi, do financiamento ilegal do Partido Popular. E desde o noso punto de vista, ademais o problema principal aínda sendo un problema non é non son as corruptelas que poda haber polo medio con os sobres máis ou menos. O problema real é que os que, corromp... os que financiaron o Partido Popular de xeito ilegal ao longo de todo ese período. o problema é que convertiron o Partido Popular no seu instrumento para apropiarse do poder deste país. Os grandes lobbies da construcción as eléctricas, as telefónicas e os bancos madrileños que foron os que están detrás dese financiamento ilegal do período Bárcenas, do financiamento ilegal do Partido Popular, foronse apropiando a través do Partido Popular do aparato de Estado, foronse apropiando do poder político e a través del foron beneficiándose do orzamento público deste país e ademais é foron eh for, que isto é importante dicilo é interpretación política dos datos que van saindo. é así, non? Eh eu non me vou a deter nas minucias eh que xa resolverán os os xuíces. Eh? a min importame o que significa a corrupción que hai detrás do do Caso Bárcenas en relación á dinámica da sociedade no plano económico de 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 digamos de vampirización do orzamento público por parte deses grupos de poder, desos lobbies, eh e que o fixeron xustamente gracias a esa, eh, ese, esa financiamento e ese control privilexiado do Partido Popular pola vía de darlle eh, axudas, donacións, etc., etc., de financiamento, eh, financiamento irregular. E o problema é que neste momento, ademais, eu son plenamente consciente desde o BNG e algo que tamén vimos denunciando é que ese lobby que, que é fundamentalmente madrileño, non solo, pero fundamentalmente madrileño, utilizou o Partido Popular para levar a cabo a centralización, a recentralización do poder económico e político ao redor de Madrid. Todo o que está ocurrindo desde o noso punto de vista neste momento de laminación do, do, do autogoverno, de centralización de todas as competencias en Madrid, e o diseño de todas as grandes operacións de infraestructuras, o apoio ao sistema financiero madrileño, especial a Bankia, que estamos pagando todos, etc., etc., obedece desde o noso punto de vista, xustamente aos intereses dese lobby económico que financiou o Partido Popular durante esos 20 anos. Por lo tanto, para noso problema é un problema político de grande envergadura. E eh, iso eh, que quere dicir é que hai unha corrupción que tivo unhas consecuencias políticas eh, desastrosas para a marcha do país e eh, que ten que resolverse, desde logo, desde o noso punto de vista, dimitindo o, o goberno, convocando eleccións para que a ciudadanía, polo menos, poda pronunciarse. E queremos facendo referencia á última parte da túa pregunta, pois que a moción de censura, por desgracia, tampouco non é unha solución, non? porque nin ten moitas posibilidades de prosperar ninguna, coa, Ningúa, non? N ninguna, coa correlación de forzas que hai no, no Parlamento, e, por outro lado, nós tamén decimos, o PSOE neste momento con Rubalcaba ao frente e o que representa hoxe o PSOE e o tipo de compromisos do PSOE con ese mesmo lobby que tamén está aí eh, traballando desde hai tempo con eles non é unha solución. Nos creemos que a solución pasa por outro lado, pasa por un replantexamento completo do modelo do modelo institucional e, desde logo, tamén decimos que ten Galicia que aproveitar para darse conta de que ten que romper con eses poderes económicos que nos están vampirizando tanto desde o punto de vista económico como desde o punto de vista institucional. Por tanto, eu creo que é un momento en que os galegos teñen que darse conta de que temos que pular polas nosas institucións Eh, tratar de blindar eh, as, eh, o, o noso autogoverno e conquistar máis autogoverno para poder romper de verdade con ese lobby do poder económico madrileño. Non? E, e por iso a nosa aposta, obviamente, é diferente. Non? Teño moitas preguntas, o que non teño é tempo, que ese é o problema. Fago a última, por salientar ou alguna cuestión tamén de, de interese, cale a súa opción favorita de cara ás eleccións europeas do ano que ven? A opción favorita é sermos capaces de configurar unha gran candidatura, unha gran coalición do nacionalismo de esquerda neste país, que nos permita eh, levar a Bruselas unha gran representación, o maior ou máis numerosa posible, que defenda os intereses do noso país, no Parlamento Europeo e polo tanto diante, da, diante de Bruselas, eh, e que eh, ademais sirva esa representación para defender, unha Europa completamente diferente a que representa hoxe a Europa neoliberal de Merkel e de, e de Barroso. Non? E, nese sentido, eh, nós eh, creemos que Galicia necesita unha unha coalición, unha representación que represente, que poda levar ali, como fixemos, como fixa a nosa deputada Ana Miranda, non? ao longo deste último período, que poda levar ali con clareza esas dúas dimensións do proxecto, non? defender os intereses concretos de Galicia ali, dos nosos sectores productivos, dos novos sectores sociais, defender unhas políticas agrarias, pesqueiras, etc., etc., que estén de acordo cos intereses de Galicia e, por outro lado, que poidamos ali defender unha Europa dos povos, unha Europa eh, non sometida aos dictados da, das grandes eh, finanzas, das grandes, eh, dos grandes grupos de presión que operan tamén a nivel europeo e que poidamos construir unha Europa realmente democrática e representativa da pluralidade e diversidade nacional que existe hoxe dentro de Europa. Unha candidatura con a nova eh, Compromiso por Galicia, polo menos, eh, que... Eh, lo con, eh po, con que con estuvera, que, que, y, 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 y y, y, logo que estuvera, que estuvera todo o que son as forzas, as forzas eh, sociais do, do país detrás desa de gran candidatura nacionalista de esquerdas. E ¿no? veo moi difícil, está moi verde iso. Bueno, nos temos unha certa esperanza de que a xente teña o suficiente a suficiente xenerosidade sentido común po, como para poder sumar forzas nesa dirección. Desde logo, eh, o BNG eh, eh, ten a man tendida para recoller eh, digamos, a todos aqueles que queiran sumarse a esa, a esa proposta eh, esperamos, esperemos eh, ainda, non, ainda non chegou o momento definitivo pero cheguemos, eh, esperemos que, que digamos que daqui a a un plazo de tempo razonable seamos capaces de tecer esa, esa gran candidatura de Galicia, da Galicia nacionalista e de esquerdas que, que necesitamos poñer en Europa. Bueno, pues veremos que pasa, e xa falaremos, xa convidaremos para falar dese asunto e de outros moitos, e eh, de que nos quedaron hoxe por, por abordar. Moitísimas grazas, a Verbenza por acompañarnos hoxe, como sempre, por aceptar a nosa invitación, que o fai sempre. Moitísimas grazas. Moitas gracias a vos, e xa sabedes que metedes aquí a vosa disposición sempre. Pois ata a próxima. Facemos unha pequena pausa, collemos folgos, eh, convidamos os nosos contertulios de hoxe, empezamos xa eh, con oso, co cotía, eh, co que facemos todos os días, analiza, analizar as noticias que deixa a xornada.